O vicepresidente da Deputación de Pontevedra facía balance esta mañá dos concellos adheridos ao plan de compostaxe Revitaliza, unha vez rematado o prazo de solicitude da súa segunda convocatoria. Pechado xa o prazo de presentación, que acabou hai 2 días, en estes momentos a situación é a seguinte. Tiñamos 36 concellos adheridos, adhírense 6 máis, que o cal, en estes momentos, o 69% dos concellos da provincia, 69%, 42 de 61, pois están adheridos ao plan Revitaliza. Cerdedo Cotobade, Covelo, A Guarda, Poio, Portas e Vila de Cruces instalarán os seus primeiros composteiros. Inician así a fase de preparación do plan. O que chamamos nós liña 1, que é, digamos, empezar a traballar, non pois a poñer composteiros comunitarios, a, digamos, unha fase de preparatoria, digamos, ou didáctica. Ademais, 8 concellos solicitaron a liña 2 do Revitaliza. Consiste en axudas económicas para a extensión do plan de compostaxe como fórmula de tratamento dos biorresiduos a todo o concello ou a gran parte del. A Deputación financia a asistencia técnica e cofinancia a compra dos materiais necesarios. O orzamento destinado a estas axudas é de 2 millóns de euros. Mosquera destacou que este é o camiño a seguir de maneira imprescindible por cuestións medioambientais, de sensibilización social e normativas, xa que para o 2020 o 100% dos residuos terá que ser recollido e tratado de forma separada nos concellos de máis de 5.000 habitantes e para o 2023 no resto. A provincia de Pontevedra con isto colócase, digamos, pois, na avanzadilla do da compostaxe e do tratamento dos biorresiduos tal e como está acordado pola normativa europea, estatal e autonómica. Mosquera destacou que se están a cumprir os obxectivos marcados para o 2015, polo que hai que apurar para que no 2020 os concellos estean preparados.